Imos comenzar unha serie de vídeos na que se explica a estadística discriminante para dúas variables. O sea, dos variables implica estudiar se hai relación entre elas. Se non, podríamos estudiarlas por separado, non habría ningún problema. Pero podemos estar interesados en coñecer se existe ou como é a relación que existe entre algunhas variables. Por exemplo, isto é a típica representación de gráfica para dúas variables, un diagrama de dispersión. Vese que aquí hai unha pauta no comportamento da gráfica. Vese que a medida que aumentan os valores de x tamén tenden a aumentar os de y. Non é perfecta, hai moitas oscilacións, pero aínda así falamos de pautas, non dunha relación exacta. Vemos que aproximadamente unha liña recta crecente sería unha boa representación da relación entre este x e este y. En cambio, nesta outra gráfica non se ven pautas. É moito máis difícil establecer algún tipo de línea que os relacione. Estos serían dos variables posiblemente independentes, cunha relación moi baixa. Entón, este é o tipo de cousas que se acaban buscando cando se analizan dúas variables conxuntamente. Como pode ser a relación entre esas variables? Pois, desde o punto de vista da estadística, oscila entre dous extremos, que non haxa ninguna relación, independencia das variables, ou que a relación sexa perfecta. Unha relación total, que tamén se chama dependencia funcional. Despois, hai distintos grados de relación. Podes estar moi relacionado ou moi pouco relacionado. Hai grados. Independencia, pois, por exemplo, que lanzar un dado é a temperatura que vai facer mañá, a temperatura media. Son cousas independentes, non hai ninguna relación, é este extremo da relación. Dependencia funcional, pois en física hai moitas. Vos movedevos á mesma velocidade 60 km por hora durante media hora e andades 30 km. Sempre. Se conseguides repetir exactamente a mesma velocidade e ao mesmo tempo. É unha relación perfecta. Relación total, dependencia funcional. Polo medio, pois hai relacións que non son perfectas. O número de horas que se estudia por un exame e nota que se saca. Está claro que existe algunha relación, pero o mesmo número de horas non dá sempre a mesma nota, porque hai moitos outros factores que influen. É unha relación de tipo estadística. Vemos que hai relación, pero non queda totalmente determinada, non é perfecta. Hai oscilacións. Os estadísticos non podemos explicar perfectamente. E aí é onde entra a área de interese da estadística, estudiar ese tipo de relacións que non son perfectas, pero que existen. Como medirás e como describirás, como obter información sobre elas, analizando as variables. E entón, estudiar dúas variables, o primeiro paso, como cando se fai con a Solé, crear tábuas. Esta sería unha tábua típica para estudiar dúas variables, unha tábua de contingencia, cos valores de x na primeira columna, valores de y na primeira fila, nos valores intermedios as frecuencias conxuntas, n22, número de veces que aparece o valor x2 e y2 xuntos, e despois o que se van chamar frecuencias marxinais, o número de veces que aparece cada valor de x na derradeira columna e na derradeira fila o número de veces que aparece cada valor de y. Ben, usando os conceptos desta tábua, podese dar unha definición do que en estadística se considera independencia. Dúas variables son independentes cando cumplen esta relación, que significa que o cociente entre o número total de datos, entre calquera frecuencia conxunta e o número total de datos debe ser igual a este produto. n2 entre n debe ser igual a n2 punto entre n e n.1 entre n. A frecuencia relativa conxunta debe ser igual ás frecuencias relativas das marxinais, das variables por separado. Esa é a condición de independencia. Se ocorre isto, as variables non se influen entre sí. De acordo? Ben,
Seguimos traballando e describindo o que hai nas táboas e nas variables bidimensionais. Insisto que o interés das variables bidimensionais de estudialas como dúas a vez e analizar as posibles relacións. De aí que incluíamos as frecuencias conxuntas, número de veces que aparecen ao mesmo tempo o valor dunha variable e o valor da outra. Pero de aquí podense extraer outras variables unidimensionais. O primeiro tipo delas é o comportamento de x e o comportamento de y por separado. Se x é unha variable bidimensional, x podemos estudiar por sí sola, cos seus valores e cas súas frecuencias, que proceden desta columna. E y tamén se pode estudiar por separado, cos seus valores e coas súas frecuencias, que proceden desta fila. Estas son as frecuencias marxinais, as de x e as de y. Acostúmanse a colocar nas derradeiras columna e fila das táboas de contingencia e permitiríanos estudiar cada unha das variables x e y por separado. Outro tipo de distribucións unidimensionais que se poden sacar: as condicionais. Isto é un concepto semellante ao da probabilidade condicionada. Sabemos que pasou algo, entón que ocorre que outra variable. Imaginade, supoñamos que y sabemos que tomou o valor y2. Que ocorreu con x? Pois ocorreu estas frecuencias, que son frecuencias conxuntas para y2, pero ahora y2 é fixo, xa non é unha variable, xa é unha constante. Entón temos o valor da variable x condicionado a que sabemos que y valeu y2, condicionado a que y valeu y2. X pode tomar os mesmos valores, pero ahora as frecuencias dese x proceden desta columna, da columna y2, o número total de datos e o número de veces que observamos y2. Podese facer o mesmo para a variable y. Podemos sacar variables x condicionadas. Por exemplo, aquí fose x3, sean os mesmos valores de y, pero as frecuencias que lle corresponden serían as frecuencias conxuntas de y co valor x3. Entón, para cada columna podemos sacar unha variable condicionada de x, e para cada fila podemos sacar unha variable condicionada de y a un valor de x. Isto é o segundo caso, as frecuencias condicionadas. Aquí vese como influe que unha das variables tome un valor fixo no comportamento da outra. Ese é o seu obxectivo. Ben, entón xa vimos que temos unha variable bidimensional, estudiámola como conxuntamente para estudiar a súa posible relación, pero que tamén podemos facer os cálculos por separado. Podemos facer o estudio por separado de x e por separado de y. Pódese combinar todo. En x se podendo calcular o mesmo tipo de parámetros, medias, varianzas, cuartiles, o que sea. En y tamén. Que valor se introduce para estudiar o comportamento conxunto? A covarianza. A covarianza é un momento central de orde 1 a 1, M1. Infórmanos sobre a cantidade de relación de tipo lineal. Se unha línea recta explicaría ben a relación que hai entre as variables. Pode tomar valores entre menos infinito e infinito. Que máis? Realmente, para estudiar a relación lineal non se usa a covarianza porque non está acotada, móvese desde menos infinito a infinito. Entón é difícil determinar cando é alta ou cando é baixa. Por eso, úsanse unhas medidas derivadas dela: coeficiente de determinación e a súa raíz cadrada, coeficiente de correlación, que veremos dentro dun momento. Por ahora, simplemente conformarnos cas fórmulas. A covarianza é un momento central, ou sea, unha media de produtos de diferencias, ou unha media de diferencias. Momento central 1,1. A diferencia entre os valores de x e a súa media aritmética multiplicado por os valores de y menos a súa media aritmética. Esta é a fórmula da definición. Pero, para a práctica, para os exercicios, recomendamos que usedes esta. Simplemente, a media dos produtos dos valores de x por os valores de y, por as súas frecuencias, todos, é o que implica estes somatorios, menos o produto das medias aritméticas.
Veremos seguidamente un exemplo. Para o cociente de determinación lineal, pois esta sería a súa fórmula: a covarianza ao cadrado entre o produto das varianzas, a súa raíz cadrada, cociente de correlación lineal. Tamén veremos un pouco máis adiante. Entón, isto é o resumen. A covarianza mídenos ou indícanos o grado de relación que hai entre variables de relación de tipo lineal. Por exemplo, nas dúas gráficas que representei antes. Isto, como son prácticamente independentes os datos, ou deben serlo, a súa covarianza será moi cercana a cero. Mentres que nesta, como a relación lineal sería unha línea recta crecente, a covarianza vai ser positiva. Vai indicar que se espera unha relación directa entre as variables. Cando unha aumenta, a outra tamén. Imos ver agora un exemplo dunha táboa de contingencia de como se calculan os valores a covarianza e tamén as distintas medias marxinais e varianzas marxinais, ou habitual. Este é un exemplo típico de táboa de contingencia. Aparecen os valores de x, valores 1, 2, 3, 4, e os valores de y, que son estes de aquí. Vemos que na maioría dos casos os pares de valores non apareceron xuntos. De feito, hai ...20 datos en total, non son demasiados. Entonces, isto é a representación. Aparece 3 veces, por exemplo, x igual a 2 con y igual a 3. Aparece unha vez x igual a 2 con y igual a 0. Entón, empezamos polos cálculos univariantes, os cálculos marxinais. As fórmulas son as habituais: fórmula da media aritmética e fórmula de y, pero cos datos de x e cos datos de y. Cales son os datos de x? Pois realmente habría que usar as frecuencias marxinais. Cantas veces aparece cada valor de x? Simplemente sumamos cada unha das filas. Isto dinos que o 1 aparece 7 veces, o 2 tamén, o 3 5 veces e o 4 unha vez. E calcular as frecuencias marxinais da variable x. Podes facer o mismo sumando as columnas. E temos as frecuencias marxinais para a variable y. A suma de calquera das frecuencias marxinais debe dar 20, o número total de datos. Entón, por exemplo, media aritmética de x dinos multiplicar os valores de x polas súas frecuencias, o sea, os valores de x polas súas frecuencias. Isto polas súas frecuencias. O mesmo para todos. E xa temos calculado dentro do sumatorio, por lo tanto, ahora corresponde sumar. Temos que o do numerador na fórmula é 40. Bueno, ya no escribindo aquí. Que me falta? Simplemente dividir esa suma entre o número total de datos, que é a suma das frecuencias. En total dame que a media de x é 2. Media de y, o mismo, pero
para os valores de I e as súas frecuencias. Multiplicar cada valor de I pola súa frecuencia marxinal. De acordo? Sumalos. Entonces xa teño o que está dentro do somatorio e toda esta suma. Ahora só me queda dividir esa suma entre o número total de datos. Media de I 1,8. Vamos cas varianzas de cada variable. Para X, a súa fórmula será a de sempre. Multiplicar os cadros dos X polas súas frecuencias, sumar todos esos produtos, dividir entre n e restarlle a medida aritmética ao cuadrado. Ben, os X sub X ao cuadrado estas son os X sub X e estas son as súas frecuencias. Así para todos. Sumado que máis media fórmula. Esta é a suma que acabo de conseguir, 96 entre o número total de datos 20 menos o cuadrado da media aritmética. 96 entre o número total de datos menos media aritmética de X ao cuadrado. 0,8. Varianza de I é algo parecido. Solo que para os valores de I serían o X cuadrado, bueno, iso J cuadrado por os N ocultas. Estes valores elevados ao cuadrado e multiplicados polas súas frecuencias. O mismo para os demais. Sumalo e facer a mesma operación de antes. O somatorio da 130 entre o número de datos menos a súa media aritmética elevado ao cuadrado. Finalmente, a covarianza. Esta é o único destes parámetros que se fai conxuntamente. Entón, esta é a expresión que usamos por calcular. Isto é o primeiro que hai que facer, posto que as medias aritméticas xa están. Multiplicar cada valor de X por cada valor de Y polas súas frecuencias, o sea, X igual a 1 por menos 2 pola súa frecuencia conxunta, 1 por 0 pola súa frecuencia conxunta, 1 por 1 pola súa frecuencia conxunta, etc. Facer para todos 3 por 0 pola súa frecuencia conxunta, 3 por 3 pola súa frecuencia conxunta, etc. Iso é a idea. Como non é cómodo facelo aquí, vou colocando os resultados neste lado. O sea, un valor de X por un valor de Y pola súa frecuencia conxunta. O mismo para o seguinte.
como estamos na mesma fila, un valor de x polo seguinte valor de y pola súa frecuencia conxunta. Ben, non sei necesario facelo, podería copiar. Certo, un pequeno fallo. En cada fila vai me quedar fixa con este un problema de non da fórmula, senón da folla de cálculo. Quero multiplicar este valor de 1 por todos estes números. Entonces necesito que me quede fixo o A. De acordo? Así teño feitos estes produtos para un valor de x e todos os valores de j nesta fila. Calquera que collades está aí representado. Faría o mismo, excepto o mesmo problema de antes. Aquí teño que, nesta columna, teño que multiplicar sempre por menos 2. Por 1, por 2, por 3, 4. Teño que manter fixo o 2. Teño feitos todos estes cálculos. Agora, o seguinte paso é sumalo. Ben, isto é 99 entre o número total dos datos menos o produto das medias aritméticas. Entón, ese é o valor da covarianza. Ben, esta táboa deímola ou puxémola como unha táboa de orientada, pero estes mesmos valores podrían aparecer de outra forma. Por exemplo, aquí hai moitísimos ceros, entonces non é necesario especificar tanto a táboa. Podríamos quedar solo cos valores que teñen frecuencia maior que a cero e crear unha táboa así. Tamén sería aplicar as fórmulas igual, media aritmética suma 2x polos n, tal suma dividido entre o número de datos. Covarianza, x por y polas frecuencias. De acordo? E incluso podría ser dado de outra forma. Como non son moitos números, podría darvos unha táboa cos valores orixinais. Todos estes valores teñen frecuencia 1. Por lo tanto, a suma dos produtos de cada valor pola súa frecuencia é a suma dos valores, simplemente. Isto para a media de x, isto para a media de y, etc, etc. Neste caso a covarianza, como os n's valen 1, isto por isto por 1, etc, etc. Pero a idea da fórmula síguese aplicando a mesma.